Bo día, Ana San Fernando, que tal? Pois moi ben, por aquí andamos, así coa goxe un pouco a voz un pouco tomada de moita festa de onte. Claro, es que ti tiveches festa, ademais. Si, eu tive festa que casou o meu irmán, entón, bueno, foi... Moi ben. Foi Que tal? Ben? Moi ben, moi Sí. ben, moi bonito todo. Non choveu, non? Sí, Sí. sí, pero da igual, da igual. Hai que poñer a cara. Totalmente. E ti que tal? Moi ben. Sí, é un domingo estupendo. Estou moi ben. Que Non, tal? non, estamos moi ben. Estamos moi ben, sí. sí, estamos contentas. Pero bueno, rompemos cuarto para Veña, dalle, sí. Pois aquí empeza, dime a ver. Pois hoxe estamos no lugar de sempre porque non nos movemos deste sitio. Bueno, en realidad sí, como que vamos de gira, pero volvemos sempre ao mesmo sitio que é Sala Ártica, que está en Avenida Beiramar 113 de Vigo. Bueno, pois agradecemos como sempre a Sala Ártica por todo o apoio que nos presta. Sí. E hoxe a quen temos nós? Pois hoxe temos a xente moi especial e de feito temos que facer un resumo do seu currículum porque a verdad que sería complicado resumir todo o que fixeron, non? Non é complicado, hoxe non vamos dar currículum, se queredes buscádelo e xa se tedes tempo, lédelo, non? Nos vamos a limitarnos a dicir que hoxe temos dúas persoas as que admiramos moito e tamén as queremos un pouquiño, porque non? Vamos dicirlo. Sí. El é un dos directores de escena máis galardoados pois nos últimos anos. Sí, Bueno, sí. leva xa moito tempo, pero nos últimos anos sobre todo. Se queres un María Casares para o teu espectáculo, xa sabes a quen chamar. Vale. Ten as 3Ds, ademais. Serán as 3 Bs. Non, as 3Ds. Que Dramaturgo, director, docente. Ah, bueno. Bueno, e tamén é actor, Tamén, que nos últimos tempos pois convertiuse en unha das caras máis recoñecibles do noso panorama teatral galego. E bueno, ela é, sin dúbidas, unha das mellores actrices que ten dado Galicia nos últimos anos. A súa cara é ben coñecida en toda Galicia e tamén fora. Últimamente está se movendo moitísimo, non para esta muller. Xuntos, a verdad que forman unha equipa estupenda. Pois sí, Chef Kiss. a verdade é que sí. Sí. Pois vamos dar os salves de hoxe. Salve Melania Cruz, un crisol de emocións. Salve Tito Sorei, alquimista de escena. Salve Melania e Tito, que son quintos e cadrantes. Salve vivos. Xa, que tiro todo. Que emoción. Que emoción, sí. Que tal, como estades? Moi ben, vos que tal? Moi ben, a verdade. Sí, sí. Contentas? Contentas, moi contentas, sí. Que ben, pois pues, igual. Nos está ben tamén, de estar moi aquí con contentos vos. de estar aquí. Vale, e estedes preparados para... Sí, que para tocamos? decir... Sí, o noso patrón aquí, que temos aquí detrás a Macbeth, non sei se sabedes que temos que ter un ritual sempre antes de comezar o capítulo e que cada un de vos tendes que decir Macbeth 3 veces. Sí, claro. Sí? Non sodes supersticiosos? Eu, dende logo, non. Tería razóns para ser supersticioso con Macbeth, pero non. Ui, de eso xa De eso falaremos. xa falaremos. Sí. Ben. Bueno, Macbeth, Moi ben. Candyman. Macbeth. Moi ben, genial. Estupendo. Ben, pois falando así un pouco de Macbeth, que agora algo comentabas, cal é o vosso personaxe favorito? No teu caso, é o mesmo que fixeches, que interpretaches ou non? O meu personaxe favorito de Macbeth? De Macbeth, sí. Non, o meu personaxe favorito de Macbeth é Macbeth. Ética. Non, eu facía de Ross, eu era Ross. era Ross. Sí, nas dúas veces que fixen Macbeth, foi con Sarabela e con Ur Teatro, foi Ross, fixen. Pero, se tivera que elexiría a Macbeth. Moi ben. Poucos votos levou Macbeth. Ah, sí? Nestes capítulos, sí. Así que imos facer unha porra. Imos facer unha porra por temporada, e de ver, de esta temporada vai gañando Lady Macbeth, non sei para quen vai o teu voto. Creo que para Banco. Banco tamén tivo algún. Sí. Mira ti, Sí. banco, sí. Foi moi pobre. Cada un empatiza co que... Claro. Que me vai facer? Sí. Bueno, a ver, non sei. Bueno, Macbeth ten... A ver, non sei. Hai que dar razóns ou non? Podes, se queres, Non senón... sei. Eu creo que... Bueno, gustame ese sentimento de culpa que el ten. E que, bueno, cando lín así a peza como... Creo que tiña... Acórdome perfectamente do día que a lín. Que estaba na miña casa, tiña como 19 anos e tiña como esa edición que se vendía así nos quioscos e tal. E acórdome de finalizar a peza e alucinar como non alucinara nunca con ninguna obra de teatro. Entón creo que quizás esa, non sei, esa cousa da mala conciencia creo que me gusta. Me gustou. Sientes representado. Síntome como apelado, digamos, non sei por qué, non é que teña mala conciencia, pero sí que creo que é algo como que me... O tema da conciencia creo que é algo que é importante, non? Sí. Un temazo. Sí.
un melón. Un melón. Non. Se tivesedes que montar un Macbeth, cal coidades que sería o voso selo distintivo? O que diferenciaría a vosa montaxe de outras? É que non teño nin idea, porque iso creo que tería que ser algo que xurdira pois dun impulso moi forte de querer remontarlo, non? Como nos pasa con outras cousas. Entón aí é cando decidimos que hai algo como unha motivación moi forte para poñer algo en escena, despois intentamos desgranar por que temos esa querencia, non? Por poñer iso en escena. Sí, o mellor como un drama doméstico, familiar. Por que non? Quer dizer, algunha cousa destas dúas persoas como que intentan, que se queren moito, que intentan poñerse de acordo e que non dan. Entón, a min interesaríame como neste momento mellor quizás tirar por aí, máis que pola épica, digamos, escocesa, monárquica e tal, non? Quer dizer, interésame como esa parella que cree o mellor e que querendo o mellor destrue un universo. Pero a épica pegache moito, A épica sí, pero por eso está intentando revisar. Pero sí, esa cosa de o amor pode destruir un mundo, non? Sí. Por que non, sabes? Ou querendo o amor malentendido, non? Quer dizer, ese matrimonio que queremos tanto unha cousa que destruimos todo un ecosistema, non? Eso creo que pode estar... Pode ser unha visión, non? Sí. De Macbeth. Está guai. Moi ben. Non sei. Bueno, e como compañía teatral, pois tedes un nome que nos gustaría un poquinho coñecer por que vos chamades así, a Quinta do Cuadrante. Pois isto xorde dunha combinación entre parte das nosas orixes, non? Eu pertenzo a un barrio que está pegado á Quinta de Pérez, chámase, en Lugo. Entón, por unha parte está esta primeira parte da Quinta, e o Cuadrante... É un pouco a casa do meu avó, era a casa do Cuadrante, ali, porque tiña un reloxo de sol. Entón, cando digamos, bueno, vamos formar un equipo, non? Que, bueno, xa formáramos outros, non? Que temos de maquinario e tal. Entón, bueno, pois a Quinta do Cuadrante era unha maneira tamén de chamarnos, non? Ainda que tamén sí que é verdade que sempre tivemos que non temos nin redes social da Quinta do Cuadrante, era como ter un nome, pero sabendo que realmente a confluencia dos dous era Somos que nos os dous, interesaban, era ese. Sí, bueno, pero tamén hai algo, eu creo que ten que ver con iso, coa raíz, non? Sí, coa raíz. Con de onde vimos tamén, non? Sí, eu que sei, claro, teus avós, a Quinta caracterízase, por exemplo, por ser un dos barrios así como obreiros máis deprimidos así de Lugo, agora xa non é así tanto, xa mudou moito, pero non sei, como algo co que te sintas un pouco apelado e identificado, non? Entón, ben, un pouco, sí. Sí, das orixes, é dicir, bueno, pois, tendo en conta que eso, que somos Melania Cruz e máis eu que facemos cousas. Con outra xente, facemos cousas con outra xente. E iso creo que tamén é un punto importante desta compañía que ten que ver coa relación cos demais, que ten con establecer pontes con outras formacións, non? Como dixemos con Incendiaria, con a Lúa vai encuberta, agora con Ainé, e no futuro o que viñe, pero sempre, que decir, tendo en conta que a primeira fixémola sós, porque evidentemente era un primeiro paso, pero despois a partir de aí xa é como esta necesidade de establecer relacións. Vale, ademais de establecer relacións, cales son os vosos obxectivos como traballo da Quinta do Cuadrante, por exemplo? Eu creo... Tedes uns obxectivos claros? A ver, eu creo que pasa sobre todo por iso, como crear un fogar teatral, non? O lugar onde ti podes experimentar e facer cousas que, claro, todos temos que comer, facer moitas cousas diferentes, e hai veces que os traballos que temos, pois temos a sorte de que nos motiven máis ou menos, non? Que xa ter traballo xa é moito, non? Pero como, sí, ese lugar onde podes experimentar, onde podes tomar riscos, onde podes equivocarte, onde podes probar cousas... Un lugar seguro. Sí, para crear. Sí. Seguro para facer cousas inseguras. Xa, claro. Que creo que iso é o mellor, non? Que é un espacio seguro para que as obras non nos sexan. Eu creo que iso é importante, non? Sí, seguir traballando coa palabra, seguir traballando coas historias que nos movan, e tamén seguir... Eso, pois, Melania máis eu levamos traballando xuntos dende o 2009, creo, ou antes, 2007, 2008,
E un pouco tamén hai como esta necesidade tamén de decir, jolín, pues que esta unión perviva, non? E facendo, pero sen presa tampouco non necesitamos facer unha produción ao ano, ni tamén é un espacio de calma tamén, sabes? Nese sentido de decir, bueno, cando apareza algo, cando apareza tal, é un xeito de tamén de non estar na voráxine da produción, non? Creo que é importante, que de feito o Continente María leva 3 anos, hai 3 anos que non fixemos producións máis audiovisuais, quizáis, outra cousas máis tal, ou traballamos en ficcións sonoras, tal, pero, digamos, a nivel teatral, pois isto foi o tal. E ata que aparece outra cousa que digamos, pues mira, temos esta oportunidade, pois vamos facer isto. Pero como temos tamén moitos proxectos alleos a nós, pois tamén que este é un espacio como de calma, e de conciñar como lentamente, non? Cando e como foi a vosa primeira vez co teatro? Foi nesa vez que xa vos enganchastes e dixestes temos que tirar por aquí? Ou que estaríades facendo de non estar facendo isto? Tiñades algún plan B? Sí, eu tiña... Fixe magisterio por inglés, eu daba clase de inglés, e de feito foi o que me permitiu poder despois estudar arte dramática, pagarme a carreira e tal. Pero non sei, creo que foi na aula universitaria de teatro da USC no campus de Lugo que houve un momento que eu dixen e que pasaría se isto... Outro día fixome moita ilusión porque na función que fixemos no Jofre dixeronme que me estaba esperando Rosa, non me acordo agora do apelido, non? Entón eu quedeime así, en plan, pero esta persoa é unha profesora miña de inglés do instituto. Cando baixei a darlle unha aperta e tal, dixome, ves, o que ti dicías cando estabas no instituto que querías facer, eu dixen. Non lembraba, porque sí, no instituto sí que tiven sorte, estiven con Marga Portomeñe, puxemos en escena así varias cousas, pero non sei se tiña esa conciencia de que fose iso o que eu quería facer realmente, non sei. Pero parece ser que algo xa dicía. Algo había. Sí. Eu creo que no instituto non. Eu a primeira vez que fixen teatro foi con Ángeles Cuña, tamén, que era profesora de teatro extraescolar. E, bueno, eu no instituto no que estudiei sí que había unha asignatura optativa de teatro. Eu collen informática, que non me interesaba nada, eso, pero depois empecé a facer teatro ali, fixemos a Maleficio de Mariposa, de Lorca, en terceiro de BUP, que agora se... Foi o primeiro que fixeste, Lorca? Lorca, sí. O segundo. O Curianito, sí, que fixeches así que pasan 5 anos. Eu, que depois fixen eu con Sarabela tamén, esa obra. Sí. Entón, eso, foi tal, pero depois creo que o momento no que eu decidín ser actor, ou polo menos intentalo, foi no 97, acórdome que estaba facendo un Hamlet coa aula universitaria de Ourense, e aí foi cando eu estaba estudiando historia, quería ser arqueólogo, tiño clarísimo, claro, evidentemente, e dixen, non, eu vou cambiar, quero ser actor. E ata agora, sí. E, bueno, a verdad que... E a pulsión da dirección? A pulsión da dirección foi, pois, un pouco, a partir do ano 2000, empecé a dirixir grupos aficionados e tal, e, bueno, era un pouco por... Eu sempre o asimilo como as partidas de rol, non? Quero dicir, cando ti xogas a rol e gostache moito xogar a rol, dis, joder, pois quero xogar todas as fins de semana. Entón, quero dicir, pois ás veces pois tes que ser director de xogo para poder xogar e invitar os demais a túa partida. Entón eu gustábame tanto o teatro que era como, bueno, pois voume montar eu as partidas, non? Entón voume montar eu as obras para poder ensaiar e para poder ter moito. Para poder divertirme moito, porque quero facer moito. Entón, pois, un pouco partido de aí, non? Desa necesidade de argallar e tal. E despois xa un pouco a partir de 2007, xa como máis en serio, máis de, bueno, isto pode ser un oficio, entón xa foi cando me metí na SAD. Tamén a raíz tamén de coñecer a Melania e tal, entón como xa metémonos os dois na SAD. E así foi, e ata agora. Que ben. Cal foi o mellor grande handicap que atopastedes nos vosos inicios e como superastedes? Pois supoño que non ter unha traxectoria, o feito de, aínda que Tito sí que a tiña, pero quizáis, claro, el tiña como actor, pero eu lembro de ir
concello por concello, acordaste cos dosieres Sí, claro. Bueno. no coche para Para vender poder unha almofada, vender o primeiro espectáculo que facíamos como compañía con Imaginario Teatro. Sí, a ver, que claro, eu creo que o máis tampouco, o sea, o hándicap é que quizáis o ves agora, o sea, que nos inicios ves que pode ser complexo, non? Entón, pero tes como a forza da complexidade, a forza da ilusión, a forza pero cando agora, despois de 25 anos, atopaste casi con problemas moi similares aos que tiñas no inicio, sí que empeza a aparecer como un certo cansancio, es dicir, hostia, que pasa? Que isto non se dá solucionado. Claro. Sabes, que pesa que hai que seguir loitando para tanto e ás veces como dun xeito que dis, jose, tendría que ser como máis Máis fácil. como un ¿no? pouco máis fácil, sabes? Sí, Que decir, sí, un pouquiño, xa non digo, sabes, un pouco máis. Sí, hai un director de escena que non vou dicir o nome, pero sí que me dixo que estaba canso de la sensación de que sempre estaba empezando de cero todo. Eu Claro. dixen, wow, Claro, está aí... é un director super coñecido. Sí. Entón, dis, joder, se esa persoa xa con 60 e pico di eso, Sí. o que nos queda, sabes? Decir, me cago en la mar. Ríete, Claro, entón, ríete, nena. quero decir que agora eu teño 47, entón como que dis, sigo con moito impulso e moita paixón, dende logo, pero a veces dis, teño que recordar o primeiro día. Sabes, cando hai un momento de decir, que me fai estar aquí? Pois veña, vamos a seguir. Pero claro, cando pasan cousas de decir, sobre todo cando ves injustizas, ou cousas que a ti che parecen unha injustiza, dis, cago na, isto teria que ser algo máis fácil. Claro, que igual isto todo que falamos ten un pouco que ver co melón que abrimos sempre aquí, que o precarizado que está o sector, o que decides que sucede neste sector, nas súas dinámicas, que non se facilitan as cousas por moita trayectoria que teñas ou por máis demostrado que teñas a túa profesionalidade, Sí. non? Que vos parece a vos? Que melloras pensades que hai que implementar para... Que eu creo que é algo social, non? Tamén de conciencia social ou de falta de conciencia social. Hai outros países nos que esta é unha profesión moi ben considerada, moi recoñecida, que a xente como que estima como necesaria, pero tamén porque isto está ligado a que os nenos xa, dende moi cativos, dende idades moi temperás, teñen como implementado no currículum expresión dramática como unha materia como calquera outra. Entón, isto fai que eles xa entren en contacto co mundo da cultura e co mundo das artes escénicas dunha maneira natural e que consideren que a cultura é un patrimonio, é un ben, é algo necesario, que non se ten que medir cuantitativamente, senón cualitativamente. Entón, aí, pois, as persoas que se dedican a iso en determinados países, pois xa teñen unha visión por parte do conxunto social como prestixiosa e prestixiada, pero nós precisamente aquí estamos nun lugar que sempre se nos demoniza, non? Pois se non é por unha cousa é por outra, subvencionados, como se o resto de actividades económicas non estiveran subvencionadas, non? Entón é como un discurso moi fácil, pero porque eu penso que está asociado en gran parte tamén a iso, non? Non sei, que opinas? A ver, eu creo que por sair, o sea, evidentemente que hai un discurso que é evidentemente certo, que é o de necesitamos máis apoio, vale, pero creo que o que podemos facer nós é traballar moito, tentar ser mellores en cada momento, facer espectáculos cada vez mellores, facernos que a xente queira vir a vernos, que a xente pague unha entrada para vir vernos, que os programadores queiran levar os nosos traballos, que nos fagamos o máis atractivos posibles para a cidadanía, contando historias que os competen, contando a nosa contemporaneidade dun xeito artístico, teatral, e fascinante para os espectadores e as espectadoras. Facendo un teatro que sirva á sociedade, poñéndonos ao servizo do teatro e non poñendo ese teatro ao servizo do noso ego. Con eso é o que nos, para min, creo que sería como fantástico. Porque creo que a partir de aí empezaríamos a traballar nun teatro quizáis que a xente quixera ver máis. Porque, que pasa? Porque van vir tempos que seguro moi complexos, onde quizáis todo este mundo do que vivimos, no que vimos da socialdemocracia e de ter o teatro como servizo público,
pode vir un goberno que diga no, o teatro non é un servizo público. Entón, creo que temos que ser merecedores de seguir sendo un servizo público. Pola parte da nosa, a parte de queixarnos, traballar máis, formarnos máis, facer mellores espectáculos de xeito que a xente este cos teatros petados, porque a xente hai público. Entón ese público necesita ver, pero tamén que o fagamos todos como ofiz, como profesión. Que non que haxa as menores espectáculos posibles que boten atrás a xente a ir ao teatro. Digo, por poñernos tamén nos un pouco de responsabilidade, porque senón é todo, máis ayuda, máis dinero. Bueno, para qué? Para qué? Porque eu ás veces sí que vou ao teatro e digo, prefiro quedarme en casa. Entón, eu digo, non quero ter esa sensación. Quero ter esa sensación de ser un oficio excelente. Entón, pois vamos a por elo. Vamos, eu o primeiro, decir, traballa ti todo, que isto tens que facer as cousas ben. Entón, eso por unha parte, e por outra, pois, a profesionalización dos programadores, porque evidentemente que hai un filtro que pasar aí, que tal, quizáis, bueno, non sei, que ter outro tipo de modelo, podría ser, de compañías residentes, que ter este un espazo claramente modélico, teatro ártica, que é un teatro aberto, que non pode ser que a xente que está aquí traballando este aquí, teña escola de teatro, teña centro de produción, faga residencias artísticas, faga produción, faga distribución, e depois esa xente que cobra un salario a fin de mes bastante cuantioso e que o teatro é simplemente un centro de exhibición. Pois, señores, igual ese teatro como centro de exhibición xa non é deste século. Igual o teatro ten que ser un centro de produción, de exhibición, de formación, de espectador e de todo. Entón, si eu fora presidente, soy un simple director raso. Moi ben. Que consello lle daría de esa xente que quere dedicarse ao teatro e ao audiovisual? Porque claro, aquí vos podedes dar o punto de vista de ambos campos. Que busquen aliados. Que busquen e que tampouco pensen que as unións van ser para sempre, pero que busquen aliados, boas persoas, que busquen boa xente boa, como din os de Gaida Filmes, para emprender proxectos con eles, porque é moito máis fácil facer as cousas en colectividade, é moitísimo máis interesante onde vai parar, non? Esta cosa de solo non podes con amigos, sí, tal cal. Sí, non querer que as cousas sexan eternas tampouco, non? As cousas ás veces duran o que teñen que durar. É maravilloso porque de todo se aprende, pero sí que é certo que é moito máis difícil facer as cousas un só ou intentar facer as cousas un só. É moito máis aburrido e moito menos rico, porque cando estás con xente estás aprendendo todo o tempo dos demais. De todo, a todos os niveis. Non falo a nivel profesional. A nivel profesional, por suposto, pero a nivel persoal, cando te rodeas de persoas que, bueno, supoño que por eso seguimos, non? Sí, claro. Traballando xuntos e querendo tamén traballar con outra xente. Sí, pero... Que traballar xuntos con outra xente tamén, sabes? Entón eu creo que aí eso é básico, eso non teño nada máis que aportar. Que fagan equipo, que fagan compañías e que traballen en compañía. Está en crisis. As compañías, o concepto de compañía está en crise. Hoxe en día é máis de creadores, creadoras, esa palabra, ¿no? Como unha especie de Víctor Frankenstein. Soy creador. Habla. Pero eu creo creadores que somos todos. Creadores somos todos. Mi madre, la que me creó. La tuya. Sí, esa cosa de aparte de ese día de nai. Sí, ese día de nai. Entón, eso eu creo que é eso. Xuntarse. Que para vos o teatro? A nivel personal, xa non a nivel colectivo. Son preguntas... Sí, claro, a ver. Mira, xa que estamos aquí con Continente María, dicía María Casares, non, na súa autobiografía de Residente Privilexiada, non, que ela falaba co seu pai, dicía ao seu pai que sería fantástico que houbera que as cabinas que había na rúa en Madrid que estiveran acolchadas para que a xente pudera pecharse nelas para berrar de entusiasmo, non? Supoño que o teatro para min é
iso, pero non só para berrar de entusiasmo, senón para berrar por calquera cousa, non? Polo bo, polo malo, por... supoño que é algo así, para min. Sí, eu tamén apelando a María Casares, pois eu que a patria tamén, non? Esa patria buscada, esa patria querida, ese lugar que habitas o 90% do tempo, polo menos mentalmente, ou que falas deso moito, ou que evidentemente que apostas por iso, que todo o demais complementa iso. Pero, claro, se ha chegado a un punto como Macbeth, non? Chegado a un punto de ir nadando no lago da sangue, tanto máis a ir para diante que para atrás. Pois, home, xa para atrás non vamos a ir, vamos para diante, neste lago sanguinolento, pois vamos para diante co que haxa, claro, agora xa non hai, para mí xa non hai volta atrás, dende logo. Xa, este é un camiño de coñecemento vital. No caso da ficción no audiovisual, parecevos que cumpre a mesma función que o teatro ou é algo para nós diferente? Sí, para vos. É que, claro, hai unha sobreproducción audiovisual que creo que moitas veces non hai filtro, non? Non hai filtro para quen produce, pero tampouco hai filtro para quen accedemos a eses produtos, non? Sí. Consumir é algo que se di moito de... Pero, sí, obviamente o audiovisual é unha industria, por moitos motivos, podese dicir que é unha industria porque non está... Quizás tan precarizada, a pesar de que sí que está, moitas veces. Pero sí, creo que non hai moito filtro, entón hai como demasiada oferta, parece que tes que velo todo para poder estar ao día das cousas, non sei, hai algo aí que a min como que me desencanta, non? Co teatro non me pasa o mesmo no sentido de que, claro, eu o teatro máis ou menos nos escollemos do que falar, sabemos que o que nos toca, e iso non sempre o podes facer cando formas parte dun proxecto audiovisual, non? Hai veces que sí, que ti sempre o colles con ilusión e sempre vas tratar de contar a través del algo que ten que ver contigo, coa túa propia historia, inda que sexa de maneira inconsciente, non? Pero sí, non, creo que hai algo aí que para min, claro, é que a artesanía que eu vexo que hai no teatro, non sei, non sei se tiven sorte de estar en determinados proxectos que sí que foron máis dende aí, pero vexo que o mundo en xeral vai cara a un lugar de coidar pouco, no sentido de darlle pouco tempo ás cousas para que respiren, para repensalas, para refacelas, é como producir. Hai esta tendencia en xeral, non digo que no teatro non a haxa, pero teño a sorte de que a min quizáis no teatro non o vexo tan claro. Eu teño unha visión diferente aí, nese sentido. Eu creo que... Estás hoxe por levarme a contraria. Non, pero é a primeira vez que levo a contraria, non. Non, a contraria, non. Eu parto da miña experiencia. Eu, cando empecé a traballar no audiovisual, pensei, hosti, que ben cuidado estou. Que como me cuida. Aquí, así, me parecía un territorio un pouco máis amable. Máis amable a nivel de relación, a nivel de... Entón, bueno, para mí sigue sendo como unha festa. Cada vez que me chaman para un proxecto audiovisual, sí que é verdade que hai algo de festa, de decir que ben, vou actuar, a cámara encántame, me parece que como actuar diante da cámara creo que hai un algo moi... A cámara ve o que pensas, que sabe o que, o sea, dá... Non, pose unha cámara diante a Melania e pode os ollos... Parece que a cámara sí que quen de traducir eses pensamentos. Bueno, para min, claro, acostumado tamén ao teatro a que sexa unha cousa onde o esforzo é moi grande moitas veces, sabes, de ter que armar un proxecto, producir dirección, non sei que, para min, claro, o feito de ser actor nunha serie ou nunha peli, para min eu sempre digo que é como unha especie de divina irresponsabilidade. Non, de decir, claro, que non é o teu caso, que ti és super responsable, tamén é verdade que por eso és moito mellor actriz que un actor. Pero hai algo de min que é como... Non opino. Bueno, esa é a única. Hai algo aí que digo, joder, pois que é unha festa para mí. Entón, que haxa... Eu, nese sentido, digo, que haxa produción, que chamen a xente, que para min é tamén, porque é o que posibilita moitas veces outro tipo de proxectos tamén. Claro.
Pero bueno, que tamén que estou de acordo co que di Melania, pero bueno, cada un fala da feira como lle vai nela. E cando traballades en conxunto, cal credes que é o selo que vos identifica? Bueno, tanto a nivel de conxunto, de binomio, por así decir, como a nivel individual de cada un. Que credes que son? Cando traballamos xuntos. Sí, cando O sea, que os proxectos xuntos que tivemos, non? Sí. Cales son esas características que coidades que sempre están aí? Pois non sei, home, a ver, eu creo que hai algo como básico que é un traballo de actriz, claramente, de actores, o sea, é un traballo onde o actor está no centro, a palabra está tamén no centro, creo que a política tamén está no centro. E despois eu coido que hai algo como de contar historias, non sei se quero dicir nos marxes, non? Un pouco, que dicir, de xente que habita un pouco esa marginalidade, non? Que dicir, a Empapelado Amarelo, a Lua Bella Encuberta ese Galicia como marxe, María Casares, non? Que dicir, que nos interesa sobre todo esa marginalidade dela, non? Marginalidade como exiliada, como tal. Penso que hai algo aí tamén diso, non? E despois eu espero que sexa como un coidadiño das cousas que digas, bueno, pois son espectáculos, creo que pensados porque están traballados con moito tempo. Entón, bueno, eso creo que tamén, bueno, na Lua Bella Encuberta había máis xente, pero dende logo, para mí o traballo con Melania é traballar tamén, que decir, no servizo da interpretación e no servizo de Melania tamén, non? Claro, eu é que estabas preguntando iso, estaba pensando que non sabería dicir. Sí que estou de acordo con todo o que estás dicindo, creo, pero claro, gustaríame saber, creo que iso é máis fácil xulgalo para as persoas que están fora, non? Porque a min como que me resulta difícil. Sí que está claro que a dedicación que lle poñemos os dous, non? As cousas, o cariño e o compromiso con que asumimos cada proxecto, creo que sí que iso... Non? E depois tamén está o xogo co documento, dende logo, o xogo coa realidade da ficción, o xogo coa autoficción tamén, dende logo, cos 3 espectáculos había eso. Digo, por establecer unha, que sería máis fácil como, non é tanto unha poética que teñamos un decálogo de como facer as cousas, sino que os 3 espectáculos que fixemos xuntos despois del maquinario teñen eso en común, non? Igual que os del maquinario teñan outros tipos de cousas en común, que de alguna maneira, quer dizer, son continuadores dunha liña, quer dizer, que vai dende o drama do Home Almofada ou de Ai Carmela, que fixemos antes de Il Maquinario, xa, ese teatro como máis dramático, a unha cousa máis, quizá, máis autoficcional, ou máis, digamos, de onde o documento empeza a ter máis peso, e as propias dramaturxias propias. Que aprendeche desde vos mesmos como artistas co vosso traballo? Algúnha experiencia con algún personaxe que fose enriquecedor especialmente? Ahora decimos, no, ninguna, no aprendí nada. Mentirismo, no aprendí nada, se somos un foto. Ninguna me gusta. Ou alguna que vos desafiara máis, que vos fose máis complicada? Que para min, que de todo, o sea, evidentemente, na vida aprendes moitas cousas. Sí, claro, pero todos os volvendo días. ao Continente María, volvendo a María Casares, é como o teatro foi a miña escola de vida, que non podo dicir isto, este aprendín moito, é que todo o máis grande que aprendín, non sei se todo, pero moita cousa aprendino no entorno teatral. Claro. Que cada cousa, non? Esa cousa de decir, todas as personaxes, todo o que lees. Acumulativo. É moi acumulativo, claro. Entón a empatía, diría empatía e cada vez unha consideración maior sobre o ser humano fracasado. Sobre o bonito, que tal, que bonito o non fracasado, sino que erra. Sí. Por eso que decir o de Macbeth, non? Tamén me parece como que sigue sendo como un pouco a miña obra. Non sei se a máis favorita, pero sí, algunhas máis queridas, ten que ver eso porque é como, meu pai, lo cagaste muchísimo. Cagaste muchísimo. Y ahora te ves metido en un lío de cojones. Tienes una daga ensangrentada en las manos. Claro, es que una mala decisión te va a llevar a muchas malas decisiones. Iso é o que pasa, non? Como espectadores sempre como que nos gusta ver fracasar.
Bueno, porque creo que Estamos tamén... esperando sempre a ver en que momento vemos aí como a fisura ou... Claro, e ver personaxes que están tomando decisións cruciais Sí. en Claro. momentos de abismo total. Claro. Entón, eso convértese como nunha maior piedade polo xénero humano. O sea, es como a compaixón. A compaixón e o perdón. Creo que o perdón sería como algo como que sí que aprendín facendo teatro, ¿no? Ese perdón e esa compaixón en xeral. Empezando para mí. Sí, é que a min pasa un pouco o mesmo, non? A parte de ser acumulativo, creo que os personaxes hai veces que chegan de maneira un pouco providencial, non? E dis, wow, se non tivera pasado por aquí sería imposible que eu pudera asumir esta outra cousa. Entón, creo que sí, que é máis importante o que aprendín a nivel humano sobre as relacións humanas, sobre poñerme en determinados lugares, ou saber o que é, ou polo menos imaginar, chegar a imaginar o que pode ser estar en determinadas situacións, é máis significativo que o que quizáis aprendín a nivel profesional. Pero non só por interpretar ese personaxe, senón polas persoas que atopas no camiño, non? Que ti igual podes non saber o que lle pasa a esa persoa na súa vida, pero ves que aí pasa algo, non? E como relacionarse cos demais ás veces, non? E como saber cando é mellor deixar espazo, cando non, non sei, como a observar e escoitar máis, creo. A base de interpretación. Escoitar. Total. Vale, pois agora, esta é unha pregunta que eu disfruto moito. A ver. Sí. Cal é o momento máis sublime, máis bonito que lembrades riba das táboas? E cal é o momento que diríades, Dios, que se abra unha fosa e que me trague? Estando en riba dun escenario ou en xeral no mundo do oficio? Ou bueno, pode ser nun escenario ou nunha rodaxe. Claro. O que lembredes como ese momento de bum, isto non vai haber que o supere, quero marchar daqui liscando. É que eu tampouco sinto que vivir eses dous momentos así como tan extremos, a verdade. Non son, creo que son unha persoa bastante intensa, pero non lembro así como, buah, isto é o máis, ou buah, isto... Non... Creo que me pasa máis na vida que en escena. Creo que son máis intensa na vida que non nas táboas, non sei, manda carai tamén. Pois eu teño algúns momentazos, Sí, a ver, dalle, porque Home, eu teño mala eu, memoria. dende logo, eu xa no 2007 xa fixen, acórdome de facer cando estábamos facendo Mort, a dirección de Mort, que é unha peza que fixemos cun instituto sobre unha novela de Terry Pratchett, que gañamos o premio Buero, fomos ao María Guerrero, a autor, eu xa dixen, a partir de aquí topa abajo ya. Dixen, isto vai ser o meu clímax, o sea, isto non vai ser, non vou facer nada mellor que isto. E de vez en cando penso o mesmo, que haces un perplexo, pasou tamén decir, buah, isto ya está, aquí, ya está, me retiro. Xa está, xa non vou facer, xa todo demais vai ser notas a pé de páxina desto. E pasa durante un tempo, pero despois, claro, faz outra, e agora pásame con Continente María, que aí estrámolo hai 3 anos, e eu sigo vendo e digo, que disfruto como un enano, de ver, joder, de vela ela, de ver o espectáculo, de ver como reacciona a xente, de ver como me apela, e digo, pois de vez en cando pasan estas cousas, que faz algo que dis, bien, e dis, pero tamén eso dá pánico, porque dis, es que igual es lo último que hago, que ya no hago más que esto, ya está. E pues vas facendo, non pasarán, e vas a un inimigo do povo, e vas máis, e dis, joder, tal, pero creo que son eses momentos, creo que nos que aprendes algo. No que notas que facendo algo, aprendiches algo básico desto, decir, aquí hai algo que aprendín, que pode ser como no meu caso, pues, que evidentemente ao me almofada, perplexo, resaca, fariña, o papelao, sabes, a Continente María, non son estes grandes momentos. E os malos, pois, home, hai moi malos, tamén, claro, tamén o malo. Creo que por momento foi a obra que non fixe, a de Valle Inclán de 12 de Gai. É verdade que o pasino moi mal. Foi un momento moi duro para min, moi duro,
ter que renunciar a eso por unha convicción. Volvería a facelo, pero foi moi destructiva, foi un luto moi grande. Entón eu creo que as obras que non faz son as que quizáis dan así como máis pena, non? Pero bueno, é o que hai. Moi ben. Bueno, pois falando xa un pouco dos procesos de creación, antes dicíades que tedes que atopar pois unha pulsión, atopar algo que vos apele moito para poñer en marcha un proceso de Sí, creación. porque custa moito facerlo. Xa. E unha vez que estades dentro do proceso, de que cousas disfrutades máis e de que cousas disfrutades menos? Claro, eu sí que é certo que eu teño tendencia como a sufrir moitos procesos. Sí, como que me agobio moito, non, nos procesos, pero despois vexo que hai veces que o proceso é moitísimo mellor que o que despois o que hai. Pero non sei, o que máis non me gusta moito. Discutimos moito, non me gusta moito que discutamos, pero despois creo que é algo que realmente fai dos espectáculos ou dos procesos algo mellor, porque o feito de estar confrontándonos todo o tempo, non? Con moitas cousas. E iso é contradictorio porque creo que case o mellor é o peor, pero como que conflúe aí nun lugar interesante, non? Sí. Eu disfruto moito do traballo cos actores. Traballando cos actores, con Melania, evidentemente, é unha pasada poder traballar con ela e dicir, joder, pideslle isto e dá eso, máis 800 cousas máis, non? Como cando é actriz, non? Pois claro, cando como tamén participamos os dous un pouco da creación das cousas, claro que hai máis debates, as discusións, pero bueno, eu tampouco tomo como algo, hai tanto tempo xa que tal que xa tendo é como un parto, non? Olvidas o parto, olvidas o malo cando tes o fillo aí ao lado. Pero bueno, como con calquera actor que traballe, gusta moito esa parte. Igual tamén agora estou disfrutando moito da escrita. Tamén con Vanessa Sotelo e tal, tamén que estou disfrutando moito dese proceso de dramaturgia. En canto a autocensura, que é un problema gordo, como vos defendedes un pouco diso? Tedes algún mecanismo para fluxir da autocensura? Ou igual é que non... Eu vexo máis en redes que no teatro. Para mí, que autocensura moito máis en redes que no teatro. Pero tamén porque aprendes a calar. Máis, porque dices que total, eso non vale para nada, máis que cuando hai el holocausto e vengan os drones a por nosotros e digan, ¿cuántas publicaciones tiene hecho este contra esto? Pues venga, por el ya. Entón, non vale, realmente, non sei, creo que a loita está en outro lado. Entón, autocensura no teatro, pois eu creo que, a verdade é que non noto. Non noto que me teña que cortar de algo. Non, eu creo que facemos un teatro bastante libre nese sentido. E as redes, ao final, é que opto xa non é por unha autocensura, senón por un cállate. O silencio tan bonito, non ter que opinar todo o rato de todo. Sí, correcto. Entón é como, cando pasa algo, Dios, tengo que opinar sobre la del apagón. A ver, por ese acaso, non vaya a ser que mis fans no les dé mis palabras de aliento. Cállate, non hace falta. Nada, casi. Moi ben. Falando de palabras... non dixo a autocensura. Non, a autocensura ten que ver con... Non, creo que ten máis que ver con deixarse ir, en xeral, ser auténtico, non? No sentido de... Ao final non estamos tampouco... Que todos queremos que nos queiran, pero non estamos aquí para agradar a ninguén e non lle imos gustar nunca a todo o mundo e tal, entón creo que se trata un pouco tamén de ser honesto, de ser fiel a un mesmo e todo o mundo pode ter opinións e sobre todo iso que é demasiada importancia que se lle dá ás opinións da xente. Total. Independentemente do que fagan, entón... Sí, vivimos envueltos en cotilleo constante. Claro, non estás... Pero bueno,
falando de palabras, fai pouco nos fomos a un curso voso maravilloso Sí, sí. que poñer en voz a palabra escrita. Que, bueno, eu, persoa que en parte do proceso posto a meu traballo de texto, axudoume moito. Entón, vos, precisamente, as vosas obras como que son fundamentalmente texto. Entón, cales credes que son as bases máis importantes a hora de facer un bo traballo co texto? Eu creo que hai que comprender ese texto e filtralo a nivel corporal para que iso poida emitirse en relación a algo ou en relación a alguén con coherencia, non? Hai que transitalo, entendelo para despois poder transitalo. Non sei. Comunicalo e saber a persoa que queres dirixirte. E, sobre todo, facelo o máis diáfano posible. Sí, as dúas preguntas non das oscurecelo. Hai veces que parece que hai cousas que son escuras porque semella que se rascas un pouco máis vas a dar conta da simpleza que encerran, non? Entón, facelo claro, facelo comunicado e intentar clarificar para que a comunicación sexa o máis fluida e poñerse ao servizo do texto. Creo, sabes? Para contar esa historia e ser como vehículos de transmisión, non? Ha quedado moi bien. Sí, total. Vale, dentro da vosa trayectoria, con que personaxe vos quedaríades se non pudeses interpretar outro? Vale, de teatro e audiovisual, eh? Sí, sí. Son fastidiadas Ti tes as preguntas. claro, sí. Eu creo que ao final, como todos os personaxes somos nós, quedome comigo, non? O sea, quero dicir... Claro, sí, todos os personaxes somos nós, entón, é que non... Este personaxe es ti neste momento da tua vida ou nestas circunstancias, este es ti, tal... Non sei, como... Se teño que elixir, quedome comigo, non? E sobre todo porque me parece máis importante o que nos somos como persoas que non o que nos facemos, non? En escena ou diante dunha cámara. Eu non digo que eu sexa digna de reseña como persoa, pero trato de ser unha boa persoa, que xa non é pouco. Eu digo sempre, deixa Melania, para min hai personaxes que a Carmela, o Caturian de Home Almofada, a María Casares, pues, eu quedaríame con ese estrés, ala, para ti. E de min, non sei, como teño menos, son máis pequenos. Que ansia por o trasladar... No, yo de ti, claro, pues digo, pues mira, pues eu falo de ti. De min, pues non sei, que sería. Ai, porque non sei, no... Bueno, pues entón digo, eu tiro o Margar. O de Margar no paso do tempo será moi bonito. No paso do tempo, sí, tiro, que é un personaxe maravilloso. Sí, será bonito. Sí. Bueno, pues vamos... Ay, espérate un segundinho. Sí, ¿no? Sí, pero... Que pasou? Imos facelo falado, porque tiñamos idea de facer unha cousa por escrito, pero imos facelo falado. Pero, que escrito? Imos... espera. No, falado. Sí? Sí. Estamos seguros? Estamos Mira seguros. que podemos ler, estamos seguros. No, sí, eso despois. Ah, vale. Sí. Imos dicirvos o título dunha das pezas nas que, bueno, que producistedes, bueno, tanto coa Quinta do Cuadrante como con El Maquinario ou Incendiaria, e quero que digades a primeira palabra que se vos veña á cabeza. Vale. Tiñamos idea de que escribirades e logo comparar, pero que esquecemos os papéis. A producción fallou. Sí, fallou a produción. Entón, pasa nada, imos facelo falado e xa está. Sí. Pero non ten que ser a vez, non? Non, vale, senón sería un pouco. Vale. Non, Sí. a ver, non, pero non vos copiedes. Vale. Vale. Vamos a ver. Veña, pois vale, pois veña, vamos por orde. Resaca. Resacón. Moi ben. A seguinte sería A lúa vai encuberta, con Incendiaria. Diversión. Amigos. Un papelado amarelo. Sufrimento. Depresión. E Continente María. Amor. Clímax. Ben. Pois hoxe vades estar aquí ademais con Continente María, que
que vai ver un pouco a xente que vos se achegue a vervos? Unha peza unha peza sobre María Casares, sobre a figura de María Casares, na que levamos traballando, o sea, levamos facendo desde o 2022, dende o centenario do nacemento de María Casares, coa que estemos de xira por moitos sitios, levounos a lugares onde nunca pretendíamos, quixemos sí, pero non pretendíamos ni soñamos con estar. Unha peza que viaxou a Madrid, viaxou a París, a Colombia, a Montevideo. A nosa peza evidentemente máis internacional. Para min, a miña peza creo que da que podo estar quizáis máis feliz a todo agora, cunha interpretación impresionante desta muller, de Vadim Juknevich, que fai unha música en directo brutal, e que eu temo, hai algo como de, evidentemente, falas de María Casares para falar tamén de España, do país que vives, pero tamén hai algo de, para min, unha peza que non deixa de ser unha especie de poética propia, ¿no? Como esta cosa de, bueno, creo que a visión que se dá do teatro é a visión que falo por min, que fago miñas absolutamente todas as palabras que se din en escena. Está ben que as fagas túas porque escribiche Bueno. outras cousas. Non, joder. No, porque me Era parece... Marianela Morena, tengo algo que ver tamén. Sí, obviamente, Pero bueno, sí. pero Pero bueno, moito por ti. pero non en continente Tito, coño, Claro. continente María. Esa pa próxima. A cousa é que, claro, eu doulle paso a él, porque cando me fan este tipo de preguntas sempre me pasa, non? Que é difícil distanciarse do que ti estás facendo no sentido de que eu nunca vexo dende fora o que fago, salvo que sexa, e mesmo moitas veces vas a presentacións de proxectos audiovisuais e non o biches. Xa, claro. Entón é como, pero non sei exactamente de que falar, non? Claro. Podo falar do proceso, podo falar... Para min foi un proceso de descoberta total e de chegar a lugares os que non pensei que chegaría, non? Como de loitar moito contra os medos e contra o que se supón que teño que facer ou debería facer ou un pouco deixarme levar. Creo que das funcións máis honestas a todos os niveis que vamos, para min é a obra, non? De todas as que levo feito, a obra, pero non porque sexa a un nivel cualitativo, non, é a obra no sentido de que a levo nun lugar que sei que me vai a acompañar sempre e que pasaron moitas cousas aí, non? Entón, podo falar dende aí, e claro, ese é un lugar tan subxectivo que como público dubido que se traslade iso en ningún sentido, non? Quizáis certas pinceladas de cousas, pero... Xa vimos que facedes moitísimos proxectos e tal, pero no día a día, que cousas credes que alimentan o vosso non sei falar, o vosso pozo creativo? A lectura, a conversa, as recomendacións, os debates, o cine, as comidas, non sei, pasar tempo coa xente que queremos e que nos quere, todo alimenta. Sí, para min, sí, a lectura e a conversa. Quizás máis que o audiovisual no meu caso, creo que máis a lectura e a conversa e a observación, quizás, pero bueno, e o ver teatro, evidentemente tamén. Pero bueno, quedareme, sí, coa lectura e a vida en xeral, a conversa e o contacto, a vida, a vivir. Bueno, falando un pouco de vivir, con tanto proxecto estades embarcados sempre en un montón de cousas, como vos organizades así o día a día? Como é un día nas vosas vidas? Con tanto rodaxe, con tanto ensaio, que se clase pa aquí, que se clase pa lá. Eu estou entretido, quer dizer, o sea, para mí é como... Jo, pois, curiosamente, pois eu non noto que teña pouco tempo de vida, sabes? Que non, creo que hai que organizarse. Evidentemente, o non ter progenie, pois que axuda moito, que dende logo, que teño un can, Melania ten dúas cadelas, bueno, para min a organización
é intentar que o can saia e coma e teña este entretido tamén e tal, bueno, para se vinculan moito tamén co cuidado de esa tal e evidentemente ter tempo tamén para vivir, para estar coa parella e para vivir e para Sí, non sei, eu hai momentos que teño como unha imaxe así dende fora, agora, por exemplo, digo, como estabas preguntando isto, digo, véxome, acordaste daquel personaxe que tiña eu que era un contacontos que era Matilda Britzel, sí. que era un desastre porque chegaba coas cousas, perdía, non sei que, isto por aquí, isto por alá, pois véxome así moitas veces, non? Como nun caos absolutamente sobrepasada pola situación, pero dicindo, veña, que vai ir todo guai, vamos, en algún momento vai parar este caos. Eu xa non teño ese creo que xa renunciei a ese pensamento. Decir, non, porque aprendes a vivir como decir, bueno, e tamén é verdade que hai algo de decir, é que 8 horas o día de traballo son moitísimas horas. Eu o día que máis clase estou son 6 horas de clase. Digo, pois 6 horas de clase, pois ainda quedan 8 de 10 de vida, joder, é moito tempo. A vida non é que se xa, como dicía Séneca, a vida non é que se xa curta, é que perdemos moito tempo. Entón tamén, claro, se ves o móvil e dis, estás 4 horas co móvil todo o día, dis, pero como? 4 horas? Me pone eso, 4 horas. Digo, como? E digo, joder, pues mira, ainda tiña 4 horas para estudiarme en filosofía, por la UNED. Claro, é que a vida é longa. A vida é breve. Ars longa vita brevis. Hasta logo, chao. Vale. E de cara ao futuro, hai algo inxérmolo de idea nova ou ainda Continente María para moito tempo? A ver, Continente María para moito tempo xa non é a primeira vez que falamos de que este espectáculo oxalá se pudera seguir facendo. Sí, é un espectáculo para que te con 60 tacos. Ojalá fuese el 5 horas, con Mario. Estaba pensando. Sí. Pues creo que, ¿por qué no? Sí. Creo que sí. Bueno, porque o sistema teatral que temos é o que é tamén. Bueno, hai agora que loitar contra eso un pouco. Sí. Sí, custa ás veces vender un espectáculo que xa ten 3 anos. Sí, claro. Porque claro, é como el dragón necesita sangre fresca. E dices, pues, joder. Como se caducase, porque Como se caducase, aparte, jolín, nunha cidade como Vigo, por exemplo, coa foro que ten o auditorio, cantas veces se podría representar para que vise... Na Feira de Teatro Galega, os espectáculos só poden entrar se son estreados a partir do 1 de maio do ano anterior. Sí. O sea, non hai ni un ano, o sea, os espectáculos que teñen máis dun ano xa non son. E depois queixámonos de que hai sobreproducción. Sí, no, porque o sistema está diseñado para que haxa un continua producción. Esto es como una especie del Mercadona. Hai que repoñer as cousas que caducan. E es como que caducan. Por qué? Entón, idea nova, realmente non. Claro, tamén evidentemente que hai que son os tempos tamén da vida, os tempos das cousas, entón chegará algún momento. Pero, de momento, eu creo que sí que seguimos traballando. Melania foi a axudante de dirección de Go Home, Fixo tamén estivo presente non Pasarán, como tal, seguimos traballando xuntos. Pero que producir algo novo, ás veces é complicado, o máis complicado ao mellor ten que apetecer moito, ten que haber algo con moita forza. Pero sí que seguimos traballando xuntos continuamente. Moi ben, pois imos con preguntas curtas para respostas curtas. Cando estaban facendo o guión dicíamos, a ver como van a ser as preguntas curtas esta vez. Quirúrgica. Sí. Entón, nada, vamos soltar os enunciados e contestades indistintamente. Veña, pois un referente. A miña boa. María Casals. Unha obra de cabeceira. Non fai falla que sexa teatral, pode ser narrativa ou que sexa. El maestro y Margarita. Depende do Foucault. Unha cita que resoara con vosco.
Se non pasamos... Una cita literal, una cita. Sí. Lo que yo sé de Montaigne. Es el lema. Non estaba pensando na de Santayana, non? Que aqueles que non coñecen o seu pasado están condenados como a repetir. Vale. Un pequeno prazer, se inconfesable, mellor. Sé inconfesable mellor. Sí. Así nos dades un titular. Levantarme antes da cidade e ler no sofá. Quedarme dormindo na cama cando máis tempo mellor. Moi ben. É unha superstición ou medo, ti dixeras que non, bueno, supersticións que non, pero medos? As alturas. Non é medo, é máis superstición, non sei por Pois que, por superstición. de ir pola rúa e non querer pisar as liñas, cando hai liñas como moi marcadas. É unha... Vale, un soño ou aspiración. O yo soñé que tenía pelo. Pero muchísimo pelo, pero muchísimo más que Melania ahora. O sea, si yo tenía así como de medio lado y me levanté feliz. Tamén é Porque unha decía, aspiración, entón. No es aspiración, pero hoy no lo he hecho nunca de menos. Pero hoy sí. me levanté y me veía en el espejo, o sea, me levanté, aparte súper real. Estaba en el espejo del baño y decía, era como Camilo VI, ¿sabes? Ese, un pelo así, súper profundo, súper frondoso, esto casi no se ve la raya yo. Y estaba así todo el rato. Y me daba mucha alegría tener la raya de lado. Porque era como, así podía hacer así. Y entonces, pero no tengo esa aspiración, pero hoy la tuve, a la mañana, y fui feliz. Y me levanté diciendo, jo, no lo echo de menos, pero si lo tuviera, me encantaría. Jo, que monólogo para resposta curta, tío. Encantoume. Despois disto non teño nada que dicir. Pero no lo echo de menos, de verdad. Y creo que me queda mejor así, pero hoy me levanté así. Vale. Ya está. Moi ben, claro que sí. Guai, tío. Increíble, moi ben. Ben, pois agora, antes de despedirnos e de pechar, teñamos aquí... A ver, sempre escollemos unha páxina ao azar, pero desta vez non quixemos escoller unha páxina ao azar e dixemos Oh my god. porque nos apetecía moito, a ver se vos apetecía ler esta esceniña. Ah, claro. Claro, podedes botarlle un ollo. No. Claro, é a escena 7 que empeza co monólogo da daga e que despois continúa cando entra... Pero hai que facelo como interpretado, ¿no? Así como épico. Como que Como queira. Este, ¿no? está Macbeth e despois entra Lady Macbeth. Vale. Dende onde que irades ata onde que irades. Vale. Sí, sí. Poñedevos un pouquiño de acordo. Yo soy E Macbeth. se queredes. Non, Como quiera. non veña dalle, se encanta. Vale, o esta traducción... Vale, vamos a ver. Está a galego, sí. Sí. No, hombre. Pero bueno, sei que temos un temos castelano. o de conejero tamén. Se No, vamos con este, non. Dalle. Se quedase feito... Vale. Se quedase feito unha vez feito, mellor sería facelo axiña. Se o crime trabase as consecuencias e asegurase coa súa morte o éxito. Se ese golpe fose todo e máis nada. Aquí mesmo neste escollo e baixío do tempo, arriscaríamos a nosa vida. Pero nestes casos somos xulgados aquí, pois só ensinamos métodos sanguinentos que, aprendidos, volvense tormento pro inventor. A ecuánime xustiza ofrécelles os nosos propios beizos a mestura velenosa do noso propio cáliz. El conta aquí con dobre seguranza. Primeiro porque son parente e súbdito seu, dúas fortes razóns contra o acto. Despois, como anfitrión, debo pecharlle as portas ao asasino e non empuñar eu mesmo coitelo. Amais, este Duncan exerce o poder con tal bondade e desempeña o seu alto cargo con tal limpeza que as súas virtudes clamarán como trompetas celestiais contra esta abominable crime. E a piedade, como un meniño cabalgando nun sobre un refacho ou un querubín da cabalo dos invisibles corceis do vento, soprará este horrible feito en todos os ollos ata que as vaguas afoguen o vento. Non teño esporas para aquí, para guilloar os francos do meu desexo. Só unha ambición desbocada que se excede no salto e cae do outro. Que hai? Que pasa? Xa case rematou de cear. Por que saíches da sala? Preguntou por min. Non sabes que sí? Non imos seguir adiante con este asunto.
está enchéndome de honores e adquirín unha reputación de ouro entre as xentes que debe lucirse co seu lustre novo e non desbotala tan pronto. Estaba ebria a esperanza con que te revestías. Dormiuse e desperta agora pálida e feble ante o seu atrevemento. Desde agora sei que o teu amor é igual. Tes medo de ser en acción e valentía o mesmo que es no desexo. Queres ter o que estimas ornamento da vida e vivir como un cobarde na túa propia estima, deixando que o non me atrevo domine o quero como o pobre gato do refrán. Cala xa, atrévome a facer o que faga un home, quen se atreva a máis non o é. Entón que fera foi a que te fixo revelarme ese proxecto? Cando te atrevías eras un home, e para ser máis do que eras, debes ser moito máis home. Nin tempo nin lugar cadraban, mas ti buscábalos. Agora preséntanse eles mesmos e a ocasión acobárdate. Eu aleitei e coñezo a tenrura de amar o neno que te chucha. Arrincaríalle, mentres me sorría das súas brandas enxivas a miña mamila e machucaría os miolos de telo xurado como ti xuraches isto. E se fallamos? Fallarnos? Tens o teu valor ao máximo e non fallaremos. Cando Duncan durma e a dura viaxe deste día sen dúbida o sumirá nun profundo sono. Os seus gardas con viño e esmorga vencerei de tal maneira que a memoria, sentinela do cerebro, será fume e o receptáculo da razón só un alambique. Cando caian enchoupados como a porcos nun sopor mortal que non podemos facer ti e máis eu co indefenso Duncan. Que non imputar a eses oficiais véredos que van levar a culpa do noso enorme crime. Trae o mundo só fillos varóns, pois o teu indómito tempero só pode producir machos. Cando luxemos con sangue os dormidos gardas da súa cámara e usemos os seus puñais, quen non ha creer que o fixeron eles? Quen ousará creer o contrario se facemos oír os nosos laios e clamor pola súa morte? Estou resolto. E tensarei todos os resortes do meu corpo para este terrible acto. Veña, enganemos o mundo con porteledo. Oculte o noso rostro, a falsidade do peito. Increíble. Madre mía. Madre mía, madre mía. Uf, vale. Muy bien, 10 de Qué 10, maravilla, increíble. por favor. Qué maravilla. Venid cuando queráis. Chamade cando queirades para falar as 4 ou facer calquera cousa. Qué maravilla, qué maravilla. Qué bueno. Non me preguntes con que me quedo, quédome con... Tampoco, yo como me acabo de quedar. Quédome así, sí, me quedo, xa está, non digo nada máis hoxe, xa está. Qué fuerte. E como redes tampouco tedes, tampouco vamos dicir redes. No. Bueno, sí, ten a Bueno, nosas. as persoais, así sí, que claro. se decide onde os pode encontrar a xente. E xa está. Tito Asorei en Instagram é a única que teño. É unha Melania página web. Cruz e tampouco fago moito a publicación, así que vémonos no teatro Importante. e nas salas de cine. Moi ben, vale, pois nada, nós temos que imos despedir, pero antes temos que dicir que pois con isto que acaba de pasar aquí, co que vamos a cerrar esta primeira temporada do podcast de Die Macbeth. Sí. Entón, nada, pois dar as grazas. Temos que agradecer a un montón de xente, temos que agradecer a Sala Ártica que nos acolleu desde o primeiro momento que se lles propuxo isto, a todas as persoas que nos vedes, que nos escoitades, a todas as persoas que viñeron aquí e que nos fixeron pasar momentos increíbles. Sí, que nos cederon o seu tempo, Sí. con absoluta Generosidade. total. E a Sat tamén, que ali gravamos un par de capítulos e sempre nos acollen cos brazos abertos. E andan rondando ideas novas para a nova temporada. Sí. Así que Sí. non vos despeguedes. Correcto, moitas grazas a todos. Nos xa sabedes que nos podedes escoitar en YouTube, iVoox, Podimo e Spotify. E nada, ata a próxima tempada, dicide moitísimo Macbeth.